A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Mancomunidade do Salnés formará a profesionais do sector vitivinícola. No marco do seu plan integrado de emprego, o ente asinará próximamente un convenio cunha empresa do sector. El siguiente convenio de colaboración que vamos a firmar con el sector privado para formar a nuestro alumnado del plan de empleo va a ser con, aún no vamos a adelantar la empresa, pero sí es una empresa importante del sector vitivinícola de nuestra comarca. Entonces, esa empresa va a llevar a cabo toda la fase de formación de nuestro alumnado y, evidentemente, una vez acabe ese proceso de formación, nos contratará los alumnos pues, que les resulten más adecuados a los perfiles que están buscando. Deste xeito, os alumnos combinarán a formación teórica coa práctica que realizarán directamente na empresa. O obxectivo é que coñezan o proceso de tratamento da uva, pero máis dende un punto de vista enoturístico que técnico. La formación que se va a dar pues está muy vinculada a todo el proceso de maduración y de tratamiento del vino. Y está más enfocada la formación a la parte de enoturismo que a la parte técnica de trabajo, por ejemplo, en bodegas. Sí hay una demanda importante de especialistas en enoturismo y bueno, es un nicho que nosotros hemos detectado en esta comarca y al que queremos dar respuesta con los alumnos de nuestro programa. Ya digo, en breve os convocaremos a esa firma de convenio y ahí analizaremos pues, un poquito más en detalle todo lo que es el plan formativo. A Mancomunidade aposta por esta iniciativa tras detectar a necesidade de persoal cualificado nas empresas da contorna, unha estrategia que repiten en todos os sectores con máis peso na economía da comarca. Sí, nosotros todos los años en el plan integrado vamos adecuando, ¿no?, la oferta formativa a las necesidades del sector empresarial. En algún caso pues tardamos más en detectar esas necesidades. Hay que tener en cuenta que dentro de este plan de empleo, el personal técnico que tenemos una persona que se dedica casi exclusivamente al contacto con las empresas. Por un lado, para saber cuáles van a ser sus necesidades de contratación de trabajadores y las ofertas que van a realizar, y por otra, para analizar sus necesidades. Una vez, por ejemplo, el año pasado, detectamos que había necesidad de soldadores y se incluyó la parte de soldadura. Entonces, combinamos, por un lado, formación en sectores pues, más innovadores, pues, como puede ser el manejo de drones o impresión 3D o realidad aumentada, con la realidad también actual de nuestra comarca. Y ya digo, todos los años incluimos una o dos actividades de formación adaptadas a esas necesidades. Ademais, esta nova actividade formativa impulsada dende o ente comarcal é un paso máis na súa aposta polo turismo en xeral e polo enoturismo en particular. Evidentemente, para nosotros es muy interesante toda la parte de turismo, es uno de los potenciales que tiene la comarca. Estamos en la comarca más turística de Galicia. Y evidentemente la formación de los trabajadores y la formación pues, de los futuros también, a veces empresarios, es fundamental. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta.
Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Show cookings, degustacións, maridaxes, catas e concertos. Todo isto é Spop, a nova marca coa que Cambados non xira as súas xornadas centradas nos escumosos de Rías Baixas. Trátase dun produto de alta calidade cada vez máis demandado entre os consumidores que pro Concello compre seguir promocionando. A calidade do produto é indiscutible e tivo unha aceptación moi favorable nos mercados tanto os nacionais como nos internacionais e despertou un gran interese nos consumidores. Entón, pois, desde o Concello de Cambados, que queremos seguir impulsando e promocionando os viños da denominación de orixe Rías Baixas, apostamos por este produto en auxe para darlle unha publicidade, como fixemos hai uns días en Fitur, e agora, pois, no mes de febreiro, 14, 15, 16, como faremos nesas xornadas de viño espumoso. Será, como decía, a 8ª edición, pero levan un cambio de rumbo. Polo Spop tamén pasará o prestixioso catador francés Philippe Chesco, encargado de facer charlas destinadas aos profesionais do Concello. Outra das conferencias programadas correrá a cargo de José Luis Aragunde. Fará un percorrido polos outros espumosos do mundo. Voy a hacer un pequeño recorrido por otros espumosos del mundo. Esto ya va a ser un poco más popular para que la gente que le gusta el mundo espumoso y quiere probar otros espumosos, aparte de los que va a estar probando en la feria, pues pueda venir y ver que otras formas, con otras uvas, otras variedades, con la misma elaboración, pero en otras zonas del mundo, ¿no? Entonces eso es un poquito dedicado a eso, hosteleros, a profesionales o bodegueros y pues a que cualquier gente amante del vino que pueda venir aquí a disfrutar pues del vino espumoso. A 8ª edición destas xornadas non só trae unha imaxe renovada, chega tamén ateigada de actividades vinculadas ao produto estrela e tamén de música. Vamos a ter varias salas habilitadas, unha sala que llevamos a chamar unha sala inqueda, onde vamos a dar pois uns cursos para hosteleros, cursos para os adegueiros, para o público en xeral, e despois vamos a ter unha sala de catas e maridaxes, onde vamos a facer unha serie de show cookings, tanto para adultos como para nenos. E así mesmo, bueno, digamos na sala principal de Peña, vamos a facer a maridaxe con música. Pero as propostas musicais non rematan aí. Este ano organizouse unha completa programación para os 3 días do evento. Vamos a facer unhas actividades musicais enfocadas a todos os públicos. O venres a noite vanse a facer un concerto de jazz por parte de Something Hip Trio, un grupo de 3 músicos de recoñecido prestixio en Galicia. O sábado ao mediodía vai a haber unha sesión vermú a cargo de Dani Barreiro, na que vamos a facer bailar a todo o mundo. Despois, a noite, vai haber unha das sorpresas. O grupo musical Os Taninos vai a facer unha enomaridaxe, unha enomaridaxe musical a cargo de, bueno, un recoñecido sommelier, un cociñeiro con estrela Michelin. As xornadas vanse celebrar no Salón Peña. E case 1:30 do mediodía e a cociña do Carlos Oroza está a pleno rendemento. Hoxe os alumnos enfrontanse a unha xornada na que por riba de todo manda a calidade. Teñen que elaborar pratos con produtos con denominación de orixe ou indicación xeográfica protexida. A intención cal é, bueno, pois que os rapaces que están en formación, neste caso son de segunda edición de cociña e segunda edición de servicios, pois que coñezan o produto, que xa traballaron en primeiro curso, pero sobre todo que traballen con el e que se den conta que tal vez tenan que botar man deses produtos no seu futuro profesional e a maneira de conocelos é pois nesta xornada, non? As xornadas chegan este ano a súa 8ª edición. Desta volta os alumnos tiveron que elaborar 42 pratos en base aos produtos de calidade que eles mesmos conseguiron. No centro salientan que ante todo o segredo está en saber traballar en equipo. Participan sobre 70 alumnos. Os de primeiro curso o que fan é contactar con todas as marcas de calidade, con todos os consellos reguladores, tanto galegos como nacionais. Cada un traballa de orden de 12, 13 consellos reguladores, contactan con todos, explican a actividade e logo reciben o tema de publicidade, produtos e para traballalos, né? Entonces, o que facemos é, con todo o que nos envían, pois o buffet. Entre os produtos atopamos queixos, carne, peixe e tamén licores e augardentes. Se fai un cóctel de benvida que onde leva orujo e logo aquí na pastelería ten moitísimo uso.
pois fan desde semifríos con orujo, temos aí un xamón de porco celta da Ulloa que estamos lustrando con mel e ao final leva un toque de orujo de Galicia, de aguardiente tostada, entonces é moi versátil. Son das cousas que facemos. Dende o Consello Regulador de Aguardentes e Licores Tradicionais de Galicia celebran esta orixinal aposta polos produtos de calidade do país. Os galegos somos os que temos que poñer en valor os nosos produtos. Unha boa forma de pôr en valor esos produtos é que os alumnos, os futuros prescriptores, pois os coñezan, sepan manexarlos e sean creativos con eles. O resultado desta intensa maña de traballo ofreceuse nun bufet o que asistiron varios representantes de algúns dos principais consellos reguladores e responsables de marcas galegas de calidade. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Bodegas Martín Codax presenta o seu albariño Finca Xieles, un viño de parcela en homenaxe da tradición viticultora. Trátase dun viñedo coidadosamente plantado e seleccionado a man de forma tradicional polos antergos dun dos socios fundadores da cooperativa, Benito Castelo, viticultor e membro dunha familia de tradición vitícola e de profundo arraigamento no Val do Salnés. A parcela está orientada cara ao mar nun terreo de marcada pendente e dividida por socalcos. Os viñedos desta finca dunha hectárea de superficie foron plantados a finais do século XIX e conforman un dos terreos colleiteiros tradicionais máis antigos e máis importantes de Cambados. Todo isto dá como resultado un viño con gran intensidade, largura e amplitude, cunha crianza de 6 meses en depósitos de formigón de 1.700 litros. Esta semana en Barcelona celebrouse a Barcelona Wine Week, unha cita na que non faltou a representación de adegas galegas. Un dos eventos recollidos no programa do Salón foi o encontro O futuro das denominacións de orixe, un diálogo entre profesionais do sector no que se abordou o futuro das DOs dende unha dobre óptica. Por unha banda, os retos e principais liñas de desenvolvemento dos selos de calidade. Pola outra, buscar as fórmulas para conseguir que a súa aportación e operadores e consumidores sexa maior. O Instituto Galego do Viño imparte un curso de cata na edición deste ano de Xantar. A Feira Internacional de Turismo Gastronómico de Ourense estáse a celebrar en Expo Ourense ata o 9 de febreiro, cunha forte presenza do sector vitivinícola. Os sommeliers do Engavi serán os encargados de impartir un curso de iniciación na cata de viños, dirixida a afeccionados e profesionais do sector que busquen achegarse ao viño ou queran iniciarse na cata técnica. Ademais, Xantar conta cun túnel do viño coas elaboracións das 5 denominacións de orixe galegas, como grandes protagonistas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas.